Ola, son Xaquín Moreda, membro da Asociación Cultural Maravallada e convídovos ao ensaio para o certame do Aquí Cántase que se fará en agosto polas prazas de Pontevedra. Vinde. Pois estamos no Centro Social do Gorgullón, na cidade de Pontevedra, e o que vimos facer son uns ensaios para unha actividade que temos a nosa asociación que se chama Aquí Cántase, que consiste en congregar a moita xente polas plazas de Pontevedra cantando 20 cancións do repertorio da música popular galega. Facemos varios ensaios repartidos en varios centros sociais. Facemos no Enxeve, facemos aquí no Gorgullón, no centro da cidade, e despois facemos un ensaio xeral con toda a xente que veu nestes 3 meses de ensaio no centro social de Salcedo, que vai ser o último ensaio antes do día no que quedamos todos a cantar. No que son os ensaios podemos andar ao redor de 200 persoas, as que se apuntan nos centros todos en conxunto. Pero o día da actividade, que é o día no que cantamos todos xuntos, ese ao mellor hai sobre 1000 persoas cantando á vez. A actividade en sí consiste o día que quedamos, o día de agosto, que é xusto o primeiro día antes das festas da Peregrina de Pontevedra, quedamos en 4 plazas. Empezamos nunha, cantamos unhas cancións, vamos á segunda praza, cantamos outras e así hasta 4 prazas. O bo desta actividade é que repartimos as letras. Entonces non só van as persoas que veñen aos ensaios, senón que vai a xente que está en agosto polo centro de Pontevedra e participa. Porque claro, as cancións populares teñen varias... A estrutura sempre é igual. Entonces ti escoitas, ainda que non coñezas a canción, si escoitas a primeira retrouso ou a primeira copla, despois xa sabes repetila. Eu veño de Xeve, porque foi outro día o ensaio en Xeve. Hubo un ensaio e a min esta fulixa gústame. Entonces cheguei hasta aquí. Meu pai decía, cantar e bailar é barriga vacía. Gústame cantar, eu xa canto nun coro tamén, entonces isto me encanta. Isto estaba anunciado por aí na prensa, eu estaba para vir ou non vir, entón miña irmán, que está aquí tamén, decidiuse vir ela con o seu marido, entón eu apuntei-me tamén, e aquí estou, é a primeira vez que estou aquí. Hai moito que canto, eu veño do coro da universidade de aquí tamén e, bueno, vin a información e, bueno, animeime. Para mí é unha forma tamén de coñecer a cultura galega, que non son galega. Ben, espero que haxa moita xente e que, bueno, e que toda a xente cante connosco, que sexa unha xornada moi animada e moi activa. Só se canta quen se perde quen se extraña. O importante dos ensaios é que a xente se familiarice coas pezas e a forma de facelas, a estrutura, non? A xente é moi participativa. Estamos recibindo, despois de 2 anos, este xa é o terceiro, está vindo cada vez máis xente e a verdade é que é moi animada, é moita participación. Aquí está totalmente convidado e convidada cada persoa de calqueira idade e sexa músico non sexa, de totalmente indiferente. Quedades convidados todas e todos a ensaiar connosco no Aquí Cántase.